Moi boas. Neste pequeno vídeo imos explicar como foi o proceso de documentación e concepción desta magnífica ilustración realizada por Alberto Taracido, na que se amosa un momento posible da Asamblea de Melide, esa xunta que se celebrou o 4 de decembro de 1520 nesta vila do interior de Galicia, en no que diferentes aristócratas, prelados, representantes de vilas e cidades do país pois acordaron dirixir unhas capitulacións ao rei expolléndolle a vontade de Galicia de retomar o voto en Cortes que lle fora sustraído un século antes, ademais de outras peticións. Para realizar esta ilustración partimos dun xogo que foi dialogar coa pintura historicista. A pintura historicista naceu no século XIX, principios do XX, como unha forma de levar a imaxes o que se consideraban os grandes momentos da nación, é dicir, os grandes acontecementos nos que eran de algún xeito fundacionais ou que se consideraba que marcaran os destinos dun país o seu futuro. Moitas veces estas pinturas pois seguían uns cánones moi determinados cos que xogamos aquí a hora de crear esta ilustración moderna deste lugar. Por exemplo, aquí estades vendo un exemplo de pintura historicista. É moi habitual xogar coa idea dun colectivo porque cada unha das imaxes que se representaba aí, cada unha das persoas, cada un deses rostros era de alguén representativo, de alguén que xogaba un papel nesta historia e, por lo tanto, buscaba bastante o detalle. No noso caso, non temos ningún rostro, ou polo menos non temos ningún rostro identificable para as 25 representantes que participaron na asamblea, pero sí queríamos xogar un pouco con esta idea. Se vos fixades, sempre hai mesas, hai alguén cun papel, están chegando a algún tipo de acordo, se plantexan contextos de negociación, como podedes ver pois aquí, non? É dicir, sempre se está discutindo, se está falando de como esas imaxes de alguma forma interromperan este espazo, non? Bueno, pois queríamos crear un poquinho este tipo de xogo. O segundo era o escenario. Non sabemos en que lugar de Melide se celebrou a asamblea, pero o habitual destas xuntas na Idade Media e no Renacemento era facelo, digamos, nas igrexas, que eran de alguma xeito un espazo neutral. En Melide había varias igrexas, pero a demais entidade era a igrexa do Mosteiro Franciscano, do Convento dos Santi Espíritus, que ademais nel se hospedara precisamente Carlos I uns meses antes, cando ia camiño da Coruña para partir a ser proclamado emperador do Sacro Imperio. Entón nos parecía bastante interesante poder ubicar, digamos, a reunión desta asamblea neste espazo, non? Sobre todo porque tiñamos evidencias, aquí é fundamental o traballo do Museo de Melide, había evidencias de que, digamos, partes desta igrexa se conservaban ben e eran factibles de existir no momento no que se produciu a asamblea. En concreto, o seu altar maior. Este que estades vendo aquí, o altar maior de Melide, estaba xa construído en 1520 e xa existían estes enterramentos que vedes aquí nos laterais en 1520, vedes os dous. O que non existía, bueno, tamén estábamos esta bóveda, fantástica, pero o que non existía era este retablo que estades vendo aquí. Este é un retablo barroco. Entón, pero se dá a casualidade de que o director do Museo de Melide, Broz, tivo oportunidade durante as tarefas de restauración do retablo barroco de ver o que había detrás. E detrás se conservan unhas pinturas murais que, de alguma forma, que estaban presentes xa en 1520. É dicir, esta é unha recreación que podes atopar no Museo de Melide, aquí, que de alguma forma recrea como que o que está detrás dese altar barroco e que puideron ver os representantes dos diferentes cidades e os nobres galegos que se reuniron a debatir en Melide, non? Así que decidimos ubicar isto no fondo desta imaxe. As imaxes deste tipo sempre intentan ter un simbolismo importante. Un aspecto fundamental era, de alguma forma, determinar a apariencia, a vestimenta de todas estas persoas. O primeiro que destaca
porque ademais foi os dous líderes, digamos, desta asamblea, e de alguma forma os dous nobles que encabezaban a reacción do Reino de Galicia por dotarse de máis autonomía, máis capacidade de decisión e participar, digamos, de alguma forma do futuro, eran estas dúas persoas que están aquí ubicadas no centro, Fonseca e Fernando de Andrade. Por eso están colocados, digamos, neste espazo central. Como digo, case non hai representacións deles. Así que decidimos, no caso de Fonseca, facer de alguma forma un diálogo coa representación que existe del, que coñecemos del, hoxe en día. Este que vedes aquí é a escultura que foi realizada Alonso III de Fonseca, o fundador, que se considera fundador da Universidade de Santiago, a partir un pouco dun retrato tamén do século XIX. Entón, a hora de recrear a Fonseca decidimos, de alguma forma, homenaxear e conectalo con esa tradición visual xa establecida desta figura. Creo que é interesante que as ilustracións e as imaxes vayan dialogando ao longo dos séculos e teñan coherencia. No caso de Fernando de Andrade non foi tan doado. Non foi tan doado porque só temos unha fixe dele, pero está, como vedes aquí, tapado cunha armadura e a súa cabeza, pois, digamos, coberta cun casco. Así que, digamos, partimos un poquinho de cero, non? E a partir de aí empezamos a construir o resto dos personaxes. Fundamental foi acceder ao tratado visual de Vecellio, un italiano que a finais do século XVI pois representou os traxes empregados por diferentes reinos e territorios europeos, non? Neste caso aquí vemos representados en 1598 pois a nobres e a mulleres galegas nobres desa época. Utilizamos moito a Vecellio como un xeito de poder acceder a vestimenta para a xente que aparece aquí reunida, dos cales algúns son nobres, pero outros eran, digamos, burgueses ou eran representantes de cidades, altos funcionarios, ese tipo de figuras. Pois intentábamos un pouco tomar a partir de Vecellio este tipo de figuras que a veces non só eran altos aristócratas, sino que, como digo, eran funcionarios, non? Tamén, por exemplo, cregos, aquí ves representacións de cregos da época, aquí do greco tamén, e a partir de aquí, pois, fomos tomando, digamos, estas referencias, non? Aquí vedes, por exemplo, unha representación de gregos, de aristócratas na Irlanda do século XVI, nunha festa. Todo este material foi fundamental suministrarlo a Taracido para poder facer a ilustración. Detalles curiosos. Non temos constancia da presenza de ninguna muller entre os asinantes das capitulacións. Pero nos parecía interesante, de alguma forma, poder ubicar a algunhas mulleres na escena de maneira auxiliar. Como na pintura historicista, todo ten un sentido, ten un diálogo. Aquí vedes dúas mulleres representadas ao final, un pouco como sirventas, xente que anda por aí, detrás, igual que vedes aquí un frade franciscano, que fai referencia a que se trata dun convento franciscano. Entón, bueno, non asinan, pero están observando a escena. Igual que hai dúas nenas aquí nesta esquina que están un pouco asagachadas observando o que pasa, non? E que representan un poquinho, de algún xeito, o futuro, ou a transmisión dun legado, dunha idea dun país, non? Pois para estas mulleres de aquí atrás, botamos man dun códice maravilloso que se atopa no Museo das Peregrinacións, que podedes ver ali, no que se representan as mulleres diferentes mulleres galegas e de outras partes do Camiño de Santiago, pois, en este caso, esta unha Compostela, que representa pois cuns atuendos realmente vistosos e moi chulos. Aquí vedes unha muller de Lourenzá, tamén representada. Aquí unha muller coruñesa, tamén representada. Entón, digamos, estes materiais nos valeron para xerar tamén os atuendos femininos, sobre todo das mulleres que non eran nobres, non? E por último, representamos tamén soldados, que están aí próximos ao pendón. Xogamos un pouco con tratados de vestido do século XIX, que nos permitían de alguma forma reconstruir ou xogar con determinado tipo de calzas, determinado tipo de mantóns. Si vedes aí hai unha bandeira un estandarte galego, que leva un rapaz que está na esquina. É unha forma de marcar o sentido da xuntanza. Este rapaz galego
Este rapaz que leva o estandarte galego tamén simbólicamente é moi importante. Ven de aquí. É a representación das exequias de Carlos V. Houve unha procesión en Bruselas, nesa procesión iban todos os reinos nos que reinaba Carlos V, entre eles o reino de Galicia, e este é o estandarte que levaba o paxe que iba nesa procesión. Entón, de alguma forma, nos vincula directamente non só coa época, senón co emperador, é dicir, co rei o que se dirixe en ese momento, ainda non era emperador nese momento, xa vai non ser despois, co rei o que se dirixe en esas capitulacións. E máis nada, espero que vos gustara a ilustración está aquí para que poidades utilizala e poidades difundila. Creemos que de alguma forma cando recreamos acontecimentos históricos é moi importante que non só poidamos acceder ao coñecemento que temos sobre eles, senón que de alguma forma os introduzamos visualmente, que visualmente creemos unha memoria tamén dese momento. E iso que intentamos facer con esta ilustración.